Boas, chamome José Luis García Estellés, son de Famelga Cotobade e estudo técnico en Pedra Natural no IES Ribeira do Louro. Elexín esta familia profesional porque o meu bisavó e o meu avó foron canteiros e quería continuar a tradición familiar. A miña asignatura preferida é tratamento superficial da pedra. Unha das razóns é porque podo poñer en práctica os coñecementos adquiridos noutras asignaturas. Sí, recomendaría estudar técnico en pedra natural non só por as propias saídas laborales, senón tamén porque é un oficio que é bastante identitario en Galicia e ten moita historia, sobre todo en Porriño. Me gustaríame traballar, se non fose no propio ámbito de Porriño, nas canteiras ou aserradeiros, podría montar o meu propio negocio na miña Pontevedra natal. A miña opinión sobre a FP é que é unha gran alternativa a outro tipo de estudos superiores que ten un enfoque bastante máis práctico ao ámbito laboral. Os que me estades vendo, anímovos a que os movades ou informéis sobre calquera oferta de FP porque non só é unha forma de prepararse para o mercado laboral, senón tamén que podes descubrir as vosas paixóns no cara da vosa vida. Ven a FP.